que mensaxe queredes que perdure de vos unha vez xa non exista rebelión? O amor. Eu, pola miña parte, o amor. Ata que ese momento pase. Eu creo que, bueno, cando acabe a rebelión durante moitos anos, que eu creo que como sociedade, como país, que temos que resistir, temos que seguir resistindo. E temos que fixarnos nos exemplos que tivemos na historia de resistencia, de amor polo país e de seguir aguantando e de algún día ser libres, polo menos. O sea, a miña... Non sei, eu que tentes ser xenuíno, non fai falta aparentar cousas, ser xenuíno, xa está, o sea, ser xenuíno, paga a pena. A satisfacción persoal de estar na casa sendo un mesmo orgulloso de iso, de ser xenuíno é máxico. Bueno, eu xa visto dende dentro e dende fora, creo que o que molará que quede de Rebelión e que é o que vai quedar é a imaxe na xente dunha banda auténtica que nunca se vendeu e que deixou un pequeno legado, un pequeno grano dentro da cultura galega sin ceder, nin venderse e cantando o que quería. Creo que eso é todo. Bueno, un pouco eso que decía Fran tamén. O sea, se humilde, único, loita polo que queres, como queres, e nunca esquezas eso. Eso é o que transmite Rebelión.